Continuamos en vivo y por hoy saludamos a los espectadores de Local y a Televisión Vigo como cada martes en esta entrevista dual y saludamos a nuestro invitado al que hay que agradecerle doblemente que estoy aquí. Primero porque está recién llegado de esa expedición, su tercer 8.000 y en segundo lugar porque le tocó ya trabajar. O sea que viene con el chip ya cambiado de hábitos y con el trabajo que le tocó además por la noche. Sechu López, muy boas, benvido. Noraboa. e grazas por a felicitación. Pero xa te tiveches que regresar o traballo xecho, non? Sí, bueno, afortunadamente teño traballo e, bueno, rematei o permiso especial que teño para ir a expedición e, bueno, a traballar. Seguei o domingo e ontes a traballei. E como foi ese cambio de chip? Custou? Bueno, un pouco dolería porque entre as viases, avión, bueno, o, sea, o previo de avión, todo moi seguido, e sí. chegar, traballar, e ademais traballar no turno de noite, bueno, no que traballo sempre, non? Sí, pois pues é que é un trastorno forte, non? Ainda teño que necesito cantos días <laughs> máis para asentarme, non? A, a, situación actual. Bueno, en condicións físicas boas, non? Chegaches, non sei como, como te sentes ti. Bueno, sinto-me canso, ¿no? sí. Evidentemente perdí moito peso, estou débil, non? Pero, bueno, no que aspecto físico, xeral, estou ben de saúde, non? canso, pero vende saúde. Sí, porque isto é es moi duro, non? Se alevas prácticamente o máis de mes, e medio, non? Con esta expedición, se hecho. Sí, bueno, feron 42 días, hai que sumarle También, ¿eh? que antes de ir a, a Nepal-China estiven en Suiza aclimatando, sí. casi outros 10 días, entón, bueno, pues mes e medio, digamos, prácticamente fora da casa. Como se leva eso? Estar fora. Tanto pues, tempo. Hombre, tendo en conta que vou wow, porque Porque o que me gusta que o fago porque quero. Sí, sí, sí. Pues leva ben. O certo é que unha vez que rematas a expedición, pues estás deseando, xa chegar, porque bueno, se claro. eso que querías facer, e despois a espera en Camandú, pois pues, pois pues ache fai un poquinho máis longa. Esta no concretamente ese piso máis longa do que sí? normal, si sí, non sei por qué, pero tiño unha especial caña de de regresar, non? Proba superada, terceiro 8000 o oh... Se xa pangma, como se pronuncia? Sechu? Está a ben, ver, está ¿sí? ben, o dicho é ben. Sí. Porque é a nosa propia eh, <laughs> fone, non? Sí. O ali, pois, pues, o mencionan de outra maneira, pero para nós está ben. Si se xa pangma, está ben. Proba superada. Outro reto máis para Sechu López? Si, sí, saliu ben e o que non é exactamente o objetivo que, que quería porque ten dous cumios esta montaña uh -huh. eu quería conseguir o que está un pelín máis alto pero bueno, non é este o cuarto outono que non se consigue chegar á parte máis alta da montaña sí. por as condicións, pero bueno, que sigue sendo un 8.000 e estou moi contento Estamos vendo, os espectadores de local e están vendo algúnas imáxines e isa, esa montaña, sexo? pois será outra cara, eu non a recoñezco. Parece unha pista de esquí máis ben con tantas sí. pintadas vermellas. Non é tan... Si sí, non esa cara non a recoñezco dende aquí. Bueno, debe ser outra outro sí, sí, lado sí, da sí, montaña. Si sí, si sí, si sí. Estamos vendo aí algunhas imaxes. Esa si, sí, esa si sí que a, a cara pola que sou nido. Pois pues, tremendo, eh. Si sí, bueno, como como todo, pois pues, ten efectivamente está cara y además bastante aproximada como estaba por la cantidad de neve si sí, efectivamente está así que é a cara que, que subin Uf. y agora cuando cando miras así dende aquí qué pensas pues que Pois pues son imaxes que xa miraba mellor eu antes de ir sí. e que tiña gañas de, de probar e, bueno, pues ahora xa estiven ali. Adepas que tenía moitísima gana de ir ao Tíbet, de onde nunca había estado, sí. eh, tiña unha oportunidade de estar ali con os asentes, que, bueno, tenía unha fala tamén moi particular, uh -huh. eh, gustou-me moito o ambiente, sí. de, sobre todo os, o asente local, Eh, bueno, pois, pues, unha vez se ha metido no que actividad actividade deportiva, uh -huh. tamén gustóme me bastante, me gustou moito, quero dicir, as grandes montañas son máis atraentes precisamente por ese relieve, non? Eh, sí. e bueno, disfrutei, disfrutei da, da, da ascensión. Antes me contabas, a entrada e saída do Tíbet, que iso xa é unha aventura de por sí, non? Sí, eh, ten a particularidade de que Tíbet pois pues, eh, era, era un país independente hace, hasta hace non, non moitos anos, e foi uh -huh. collido pola forza polos chinos entón pode pues, é unha razón especial dentro de China sí. que ten bastantes dificultades para para entrar, o sea, como turista durante poucos días, bueno, pois pues, a mellor non é tan un complexo, pero unha expedición na que invertes tanto esforzo, claro. tempo e cartos. E che pode pasar que susto quando vas a, a entrar che digan que non porque se, se cruzan os cables Bueno, Porque isto eh, pode pasar, non? Si, sí, de efeito, pasou salía... o ano anterior, de que se te con permisos para entrar e, e, os negaron, o sea, con todo organizado e a última hora pois pues, non che deixan entrar. Bueno, es, son eles autoridades ali, eh, bueno, pues, como en cualquier país teñen a potestade sí. de decir ti entras ou non entra ninguén ou como consideren, non? De efeito, tuve un pequeno problema na, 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 uh -huh. na entrada porque eh, non aparecía o meu, meu nome na lista de, seis de permisos, Eh, claro, que había las puertas de país que había compuesto, pero que entraron todos sus compañeros con todo material, yo eh, quedé en la puerta, o sea, no en Nepal. Na, <laughs> sí, na, sí, na sí, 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 Quedé allí un poquillo... Eh, al final se apareció un nombre en los premios oficiales chineses, eh, uh -huh. eh, entré, pero de entrada quedé allí un poquillo de era que vaya a pasar? ¿no? Claro, Papá, claro. Me pedían unos cartos para poder transitar después dentro de Tíbet... porque eso, no puedes... transitar libremente. negra que tienes o permiso, en que se conceda la entrada, sí. una vez dentro, no puedes moverte libremente. Ya que contratar un jeep con chofer y con guía tibetán. Ajá. Tibetano. Eh, claro, eso son unos cartos. Claro. No te dejan moverte libremente. O es sea, que ir todo muy organizado y muy controlado. Ainda que se sea una expedición, ¿no? Sí, sí, tienes que entrar con tu grupo. En claro. caso como en este, que mi grupo marchaba, porque cada sí, vez sí, que sí, cruzas sí, sí. se mandan circular, non te puedes quedar ahí. Yo quedé ahí aparte e me decían que Una vez que apareció un hombre, se podía entrar, pero que tenía que contratar un jeep, chofer eh, guía. y guía. Claro, decía, es que no tenía cartos, así bueno, tenía, pero no os quería claro, gastar claro, en eso, claro. claro. <laughs> y al final, bueno, se resolvió un asunto, pero que, sí. que de entrada te quedas ahí... Uff. sab una vez de dentro claro, y bueno, claro. sa entre. Ahora o de salir será outra historia, pero ent entrar entre Era da gente, da cultura que decías que tenías moitas ganas de de coñecer, que sí. que te chamou a atención, seixo. Bueno, pues tive un país tradicionalmente situado, perdón, eh, geográficamente situado en un sitio que me interesa moito, que acá sí. norte de Himalaya, de una gran extensión eh e, bueno, pues tenía moitas ganas de de conocer o país en sí e de logo a xente tamén, ¿no? Pues, uh -huh. unha cultura moi particular con a religión tamén mo, con moito peso no mundo sí. e eh, se pues, tiña moita curiosidade e bueno, pois pues, unha vez ali como curiosidade pues, a xente ten moi pocos recursos a xente moi pobre en xeral sí, e sin embargo pois pues, o primeiro que mirabas é que tiñan todos un smartphone de última generación <laughs> xente que vestía con, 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 con restos de roupa de outras expedicións que uh -huh. van, se abandonando ¿no? pero que moi bella ou moi estropeada, pero co seu smartphone que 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 decía el que chocaba muitísimo, ¿no? A unha persona que viste o sea, as adiccións ás novas tecnoloxías sí, tamén no tive. É tremendo, no vamos, é tremendo. Pues, a mellor os teléfonos non son originais, ¿no? Porque sí, eh? estamos dentro de China e ali todo está copiado, ¿no? Ah, bueno, claro, verdade, Pero sí. de entrada tiña unha uns teléfonos impresionantes. E o tema da, da comida, a comida tradicional dali, allí, a probache, se mellorca liofilizada, a sechu. Hombre, sí que aproveina porque estuvimos en, en territorio, ¿no? pero non... É sempre o mesmo, non? a base arroz uh -huh. e despois pues, unha serie de, de, cuncos que, que teñen así unhas, algo de polo, algo de moita verdura, tal, pero a verdade é que non, non me foi moi ala, non, non, no no, me gustou moito. Non profundizaches ¿no? na gastronomía. Non, porque unha cosa é que che pode facer así, claro. Graza, y... ah, pois pues mira, a proveína, non? Pero un día, e outro día o mesmo, e outro día o mesmo, o arroz e algo máis, claro. acaba aburrindo. E bastante. non aburre tamén a liofilizada. ¿no? Esa, esa é, peor, é peor caso, ¿no? porque... A ver, sabes que lo intuitiva Eso o barco que, a mente, eh, ¿no? En decir, a esto <laughs> algo que que comer es lo claro. más práctico, ¿no? Claro. Es, decir, eh, es a verdad que se esmeran bastante, de verdad sabor, pero eso sí que aburre. ¿no? Eh, sí. de hecho, normalmente comentamos los montañeros de que después de unos cantos días comiendo liofilizados, eh, e eh, barritas y eh, tal y uh -huh. cual cuando vuelves no le vas bastante tiempo que no quieres saber nada de de ese tipo de producto, ¿no? Claro. Porque aburren. Sabes que o más práctico pero que, vamos, que non é unha comida que apetezca moito. Eh, Lía onte que actualmente estaba na tortilla de patatas, xecho, non? Bueno, é un, un exemplo de... O sea, que supoño que estás aí no, no campamento base pensando... Pois, pues, hombre, al principio... Cando coi unha tortilla de patatas... De cuñeros, e o pan, non? tamén o pan, decías, ti. O pan, vamos, é que coi unha barra de pan e <laughs> rellí nela hasta que acabei, non? Si son cosas que non lle damos así a importancia, claro. porque as temos a, a diario, non? Eh, eh, bueno, pues pero cuando estás mucho tempo fora e chegas, pues no, no cando chegas, sino, nos últimos sí. días que está diciendo, estás aburrido de ese tipo de comida y dices, "Bueno, que quiero chegar a casa e comer eso algo tan sincero como una tortilla de patacas, por ejemplo, pero hay muitísimo máis platos que, uh -huh. que que me gustan, ¿no? Pero bueno, que sí, que cosas tan tan habituais como pan, pues algo que botas moito de menos. De expedición, Sechu, eh hay dous momentos complicados, ¿non? Que que dubidas incluso, ¿non? Da de... A sí. posibilidade de, de, de acceder a... De chegar ao Cumio. De chegar ao Na Cumio. Na jornada ¿no? de Cumio tiven dous momentos que, que a piques de dar a volta. E un foi porque, bueno, sabíamos que a neve levábamos días subindo e que a neve non estaba en boas condicións. E máis sí. arriba eh, tam, sabíamos que estaba ainda peor. E, bueno, cando estaba avanzando eu e o polaco estábamos avanzando a cara ao cumio, pois pues a neve sí. estaba estaba moi, moi mal estado un tramo, Claro. Eu disen, se isto si vai seguir así imposible chegar ao cumio, porque que implica que a neve estea moi branda como como pues estaba. que te enteras moito e en non das avanzado. en un tramo en concreto, pues te avanzas e che se, se desfalla a neve, non non avanzas nin un metro. É hai un tramo en que nin avanza, entón tuvimos que eh, desplazarnos buscando onde estaba un pouco máis consistente. Primeiro te tumbas sobre a neve e despois te vas levantando hasta que en cat, a catro patas fomos capaces de superar unhos metros que e luna. logo a, chegamos unhas rochas e eh, aí, bueno, xa estaba mellor a neve uh -huh. e seguimos, pero se si non chega a estar mellor a neve era imposible, porque a catro patas non vas a chegar a Boi claro, Lónxer, claro. claro E zigzagueando tamén moito o percorrido ¿no? No, A ruta longa Non estás moi preto, pero, pero sí, non estás tan... <laughs> Efectivamente, esta montaña ten un campo base moi alto, uh -huh. e un 8.200 baixos, co cal, pues aparentemente é unha ascensión rápida pero a ruta... Bueno, se miraba unha de esas fotos que, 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 a ruta da, claro. dá moito rodeo, non? Entón, hai tramos en que se gaña moi poquito desnivel, eh, son moitos kilómetros. Sí. Entón, pois, pues, eso desgasta moito. E se a neve está blanda, pois, pues, te vas enterrando e, e claro, son moitas horas E, ademais, do físico desespera moito ver que estás preto do cumio, pero que tens que facer moitísima maniobra para chegar, precisamente, que non avanzas tanto seguramente como a mente pide que, que se avances, hecho. Pues eso, ya sabes de previamente que la ruta es así, sí. entonces bueno lo que esperas es que la nieve esté en buenas condiciones. Claro. Pero lo ideal si la nieve está en buenas condiciones y en la que son distancias longas se avanza bastante bien. Pero en el momento en que te vas enterrando una nieve, pues pues ese avance que al tener poca pendiente también se avanza más rápido. Pero sí. si la nieve está blanda pues no andas avanzado. Eso que os falle dura. Entonces dices, bueno pues, no está muy alta pero, pero es que hasta que llega este, este tipo de nieve E no segundo momento que, que se din a volta foi polo vento. Ajá. Eh, aparte de bueno, superar o tramo ese tan, tan malo de neve que, que me llorou, e por eso seguimos avanzando, sí. despois sabíamos que viña a vento, porque se, cando dices unha jornada de cumio, entre todos se fala, bueno, pues, entre, xa estamos aclimatados, temos os campos tal, eh, a meteorosía temos unhas partes, afortunadamente, en no meu caso teño o parte de Meteo Galicia. Y debate, ¿no? E aí es comence o debate, non? E, me chegou esa noite antes do cumio que se adiantaba o mal tempo e Ajá. que o día de cumio venimos a a, a, a ter bastante vento. xa sabíamos que íbamos a ter vento, pero claro. entonces, en un momento dado o vento era tan forte que tamén dixen, así tampouco se pode subir. Claro. Pero bueno, hai outras circunstancias que che fan tirar para arriba.